Vila García puxo en marcha este ano o Obradoiro de Cociña segunda volta, un taller impartido polo cociñeiro Xonqui Ameixeiras 2 xoves de cada mes na Praza de Abastos. O obxectivo do goberno local era fomentar os produtos de proximidade e, a súa vez, amosar receitas ás á veciñanza. O taller foi un éxito. Potenciar o produto local, potenciar o noso maravillosas verduras, mariscos, pescados, carnes, todo o produto bo que temos e poder aproveitalo, ensinalo a cocinar e tamén agora, en este momento, pois tamén a disfrutar. Tamén Xonqui Ameixeiras valora a segunda volta como unha das súas mellores experiencias na cociña. Bueno, emocionado, esa é a palabra, porque, bueno, porque foi moi bonita, hubo moita asistencia de xente, gustoulle, e cando ves que é recíproco, que todo o que queres dar tamén se está recibindo, e ves que cada día ve máis xente e ten máis interés neste tipo de cociña, que ao final é a cociña que temos que defender, sí ou sí, non nos queda outra, xa hai a crisis ou non hai a crisis. O aproveitamento é esencial en calquera vida, en calquera casa. Durante 17 sesións ensinou máis de 50 receitas, cun público bastante estable que roldaba as 20 persoas. No acto de clausura, os asistentes entregaron a Ameixeiras uns agasallos, uns detalles que demostran o encantados que estiveron co Obradoiro. Pois excepcional, primeiro por a capacidade pedagógica e de comunicación de Xonqui. Enseñounos 50.000 cousas para utilizar produtos que todos temos na casa para non desperdiciar nada. Moi positivo, sobre todo nos enseñou a aproveitar os restos das comidas, que a veces non sabemos que facer con elas, entón levamos ideas. E ademais de estar contentos, tamén aplicaron as receitas na súa casa. Un dos detalles que nos enseñou é preparar o adobo o aceite, por exemplo, para unha allada. Sí, algunhas sí. Pois o escabeche de espárragos. Os asistentes pediron que se celebre unha nova edición do segunda volta, algo que tras o éxito, tanto Xonqui Ameixeiras como o Concello afirmaron que estarían encantados de repetir.